lembrome da campaña de 2012 con a Alternativa Galega de Esquerdas, lembro perfectamente o momento no que dixeches que os recortes matan. Sí. E a polémica. Sí. Ti sempre fuches capaz de manexar moi ben os tempos non só da impugnación, sino da transgresión controlada, porque se algo aprendín de ti ao longo de todos estes anos é a obriga de vivir permanentemente no espazo de incomodidade como espazo transformador, pero tamén de intentar transgredir entendendo que é un código que o povo galego entende ben, mentre sexa medido e non caia no esperpento, non? Resulta curioso, lembro perfectamente as críticas daquel ano, despois da túa intervención, e lembro que anos despois, o que ti dixeches no 2012 está totalmente interiorizado. Todas as forzas que se poden entender no arco progresista ou da esquerda empregan esa mesma frase dos recortes matan, sin que eso provoque ningún tipo de alarma, non? É unha acotación que fago porque, bueno, eu creo que a veces hai que reivindicar que verdadeiramente xa lle puxo nome a apelidos ás cousas en un determinado momento e como agora, polo menos, a lectura está normalizada dentro do punto de vista do estado do benestar. Está, pero hai unha cousa que hai que ter moi en conta, Martiño, vamos a ver. Os que decides as verdades, cada quen ten o seu estilo. Eu teño o meu. E a máis é un estilo que chaman o estilo Beiras, pero que non é o estilo do Beiras dos anos 60, cando tiña 30 anos. O Beiras non sempre foi así. Foi a propia dinámica da relación coa sociedade, da miña implicación na política en condicións determinadas, circunstancias determinadas que me fixeron así. Pero cada quen ten o seu estilo. Pero o que sí está claro é que todas as xentes que apostáchedes conmigo, mentre eu ainda estaba en actividade, por abrir as fronteiras, por ir a amplias alianzas da esquerda con dous eixos, a cuestión nacional galega, a defensa do dereito de autodeterminación, do dereito de soberanía do povo galego, pero tamén en clave de esquerda, do que é a esquerda social, a grandes maioría social que ten moitos segmentos de clase distintos porque teñen intereses comuns frente a un inimigo principal que é o gran capital financiero, a plutocracia e os poderes políticos que o sosteñen. Bueno, pois aí todos e todas sempre fouchedes verácedes, sempre fouchedes leais cos cidadáns e pagáchedes, porque se paga, porque o poder eso non o permita, porque aquilo que se chamaba o pensamento correcto, de acordo? O pensamento correcto, la política correcta. O pensamento correcto e a política correcta é aquele que permitía aos poderes de sempre seguir facendo agosto. E seguir esmagando a xente. Entón, cando ti rompes o corsé do pensamento correcto, ti transgredes. Ainda que o que esteñas dicindo sea unha gran verdade. Pero claro, hai verdades que a xente a sabe e necesita que alguén as verbalice. E entón sí que hai conexión. E os cidadáns deste país, a miña experiencia é que cando alguén transgrede, eles fanse esta composición de lugar. Esa persona, como actúa, como se comporta, como leva actuado, como se leva comportado. Esa persona é un histrión, é un payaso, perdón por os payasos, ou esa persona é alguén que di o que non podo decir eu. E na súa conducta é congruente co que está dicindo. Entón, aí, meu amigo, a xente responde. E a xente respondeu concretamente en 2012, pero non só. Respondeu cando o BNG dos anos 90, cando realmente se desvestía ao soberano, ao poder, cando os puñas espido e a xente vía que estaba desnudo. E entonces a xente comprendía que realmente, o quero dicir, os do bloque, ademais os do bloque defendete sempre, aínda que non os votes. Bueno, pois, eso é o mérito, a virtude que tedes vos agora, e eso é o que ten que chegar a xente, darse de conta de que é así, de que efectivamente o primeiro que é necesario para votar a alguén é que esa persona teña credibilidade e sexa leal, e que teña demostrado que é leal. E iso que demostrou, por exemplo, Santiago Compostela Aberta. E por eso todos os poderes foron a derrubar a Compostela. Poderes mediáticos, empezando por localmente el Correo Cipaio, como chamo eu xa, dende hai tempo, porque non é el Correo Gallego, e así sucesivamente, naturalmente a televisión pública, non? A televisión de Núñez Feijóo, e logo determinados segmentos empresariais especuladores,
non os serios. E entón, ese patrimonio está aí, e ese patrimonio que hai que facer ver a toda esta ciudadanía que é un patrimonio que lle pertenece á ciudadanía e a quen foron leales con esa ciudadanía. E logo convencer e mobilizar aos novos, porque os novos están sometidos a un moito máis son moito máis susceptibles de ser manipulados por formas de estupefaciente que non son as normais. É dicir, a xente nova en principio é xente que ten ilusións, que ten ideais e que é moi crítica. E cando alguén defrauda, entonces se sinte defraudados. E entón o que pasa é que é unha tendencia a generalizar. Para que vou votar se total aquí ninguén funciona, ninguén responde, ninguén o merece, etc. E claro, o que compre é que a xente nova vexa con claridade o perfil de quen efectivamente é fiable e de quen non o é. E entón que efectivamente, en vez de quedarse na abstención ou simplemente non ir a votar, nin siquiera votar en branco, pois que escollan ben a quen deben votar e saber que se xogan non só o futuro, senón o seu presente. Esta é unha clave para min fundamental. Se tocas dúas cousas que eu cabilo moito nelas, non? A primeira é a resposta que se artella dentro do campo da esquerda e do soberanismo, non? E que se leva artellando, evidentemente na década dos 90 co BNG, pero logo naquel navegar en mar aberto dentro 2012, que foi unha aposta sobre a que temos cavilado moito, que cometeu erros, que ás veces ao mellor non estuvo á altura do que demandaba o apoio popular, pero que sobre todo sí que mantivo unha virtude, que foi a virtude da xenerosidade, de buscar lugares de encontro, de entender que en situacións de emerxencia os soberanistas, a xente federalista esquerda alternativa, os que respetaran esas dúas cuestións que ti decías, o dereito á autodeterminación do país e unha xenda social de ruptura, pois apostaban por pechar filas e defender o importante, o público, non? E impugnar o estado das cousas, non? E iso, bueno, tivo tamén grandes conquistas, grandes victorias. É certo que non se chegou a abrir ese proceso de procesos constituintes, non? É verdad, non se estivo tan lonxe. Eu a veces penso que non se estivo tan lonxe. Sí, non dependía só de nós. E que a mellor a decantación acabará provocando que esa posibilidade se volva a abrir en algún momento, non? Pero o contexto a día de hoxe non é tan diferente. É certo que hai unha pandemia, pero os anos que veñen agora exixiría tamén desa xenerosidade, non? Desa maridaxe, dese entender que todos formamos parte do bando da democracia, como ti tes definido en algún artigo, non? É dicir, o fascismo ou democracia. Sí. Xa salindo da dialéctica do eixo esquerda-dereita, o fascismo ou democracia, non? Sí. Eu creo que a veces o que bota tamén en falta a xente no campo da esquerda do país é un pouco rachar con esa compartimentalización, non? Sí. Das marcas e ese ver unha alternativa diversa, pero identificable, non? Por nós non foi, moitas veces, é dicir, é certo que se teñen cometido, como dicía antes, erros, pero non foi, porque eu creo que se ten practicado moito a xenerosidade, pero dá a sensación como se houbera un retraimento e unha melancolía de estructuras antiguas a esta viaxe que fixemos, que tamén foi transgresora, non? E eu voto en falta tamén, pois en outros sensibilidades da esquerda, pois esa capacidade de transgresión e de arriscar, non? Vexo moito discurso políticamente correcto. É dicir, claro. Sinto-me moi distante. Temor. Pasoume nesta pandemia. Moita autocensura. Pasoume nesta pandemia. É certo que a xente que demanda é unidade de acción e lealtade institucional, non? Sí. Pero e lealtade respecto á situación. Pero eso confundiuse ca sumisión. Eu creo que a colaboración non se debe confundir coa sumisión, non? E o que vin é que eso foi aproveitado por Feijóo. É certo que cun hábitat mediático absolutamente, eu creo que incomparable a outras partes do Estado, porque ten un control absoluto dos medios públicos, tamén dos medios privados, apenas hai fugas no país. Eu chamolle ese o síndrome do rei espido, de que ele anda espido, pero todo o mundo lle di que leva grandes traxes, e é certo que eso foi aproveitado por Feijóo, pero home, eu creo que faltou moitas veces contundencia para decir o que pasou con todas as consecuencias dos recortes sanitarios, con todas as consecuencias da rede de cuidados, ca reivindicación do público e ca súa actitude, que a min pareceume absolutamente desleal dun presidente dun país que non exerceu ninguna das competencias que ten delegadas, nin en sanidade, nin en industria, estamos vendo o tema da Alcoa, nin na rede de cuidados, en nada, que o único que facía era derivar responsabilidades ao goberno central e contraprogramar con alternativas que eran irresponsables dende o punto de vista de saúde pública.
hasta a propia convocatoria electoral é irresponsable. É irresponsable. Non había ningún informe que avalara a convocatoria actual. El decía, tiven que elegir entre os científicos os partidos. Mentira. Ningún dos teus informes te avalaba para convocar. Pero convocas porque queres aproveitarte dun momento que é ese estado de shock, a doutrina do shock, e queres aproveitarte, non? E eu creo que esas son dúas cuestións que ti comentas e que a min non me parecen menores. É dicir, a súa atitude foi unha atitude dun dirixente que non estuvo á altura das circunstancias. Non sei se a Demoscopia di que sale reforzado por ter esa actitude, pero eu creo que é consecuencia do hábitat, porque verdadeiramente transparentarase o débiles que nos fixo as súas políticas e a súa maneira de actuar e que nos siga a facer a día de hoxe. Eu estou estudando o seu comportamento e digo, síntese tan amparado e sinte que a capacidade de censura dos medios públicos e privados sobre calquer tipo de impugnación ou de discrepancia é tan elevada que é capaz de decir sistemáticamente na mesma frase unha cousa e a contraria. É un oxímoro en sí mesmo. E non é nada poético. É dicir, non é nada poético. Porque ele é capaz de decir hai que levantar o estado de alarma, imos a ser os primeiros a pesar de que ningún país da cornisa cantábrica, ninguna comunidade autónoma estando na fase 3 e podendo facelo, o ia facer. Por responsabilidade, polos rebrotes. El sí, porque quere ser o campeón do primeiro de chegar á nova normalidade esa que sona e que cheira capetrena totalmente, non? Entón, el quere colgarse esa medalla, pero entón el sale dese estado de alarma e é capaz de decir cousas como temos que ter precaución. E, evidentemente, o turismo pode provocar un rebrote. Pero eu desexo que veña moita xente a visitarnos. E, como distía, tamén esa mosca polo rabo. Sí. E aquí non pasa nada, absolutamente. Non. Ou, por exemplo, se lle ofrecen uns fondos para a educación, el di que os quere destinar a outras cousas, porque é un presidente dun país soberano, pero logo é capaz de decir que non vai a manter os ratios nas aulas para os rapaces porque non ten fondos para aplicalo. E o di na mesma frase. Claro, onde foron os fondos? Exactamente. Porque ninguén que lle reclame ou que diga onde foron eses fondos vai ter audiencia. Claro. O que Ramón chamou a pantalla mediática, eles aplícanos sistemáticamente. Se aparte de monopolizar a megafonía, tamén poñen pantalla mediática e silenciador sobre as voces discrepantes das voces que reclaman ou as voces que contan verdades. Eso fano dunha maneira absolutamente sistemática, que é moi curioso, porque en cambio a esquerda non o fai coa ultradereita. No. Moitas veces incluso se cae no erro, penso que un erro... Edulcora, sí, totalmente. Sí, non, ou os medios alternativos, por exemplo, medios digitales que eu sigo, a nivel de Estado, bueno, pois danlle moita publicidade aos energúmenos de Vox, ou moita publicidade a ese monifate facha que Pablo Casado, ese gicho que non sei onde ten o cerebro, pero se cadra este cerebro de cuspe de grilo, como decía un de certos conselleiros. Bueno, pero entón, por qué? Porque pensan que así a xente vai darse conta de como son. Non, porque hai moita xente que non ten os criterios, os elementos de xuicio para darse de conta de que é unha barbaridade. Por lo tanto, nós estamos sempre sometidos por unha banda, ao monopolio da megafonía e por outra banda que o que nós digamos inténtase por todos os medios que non se transmita, que non chegue, que non sexa escoitado.